Un grupo de mariñeiros da flota cefalopodeira galega que faenaba en augas de Mauritania logrou manter unha xuntanza co secretario xeral de Pesca español tras se concentraren no Museo de Mar de Vigo, onde se apresentaba un informe do Consello Económico e Social. O secretario nacional da Cigamar, Xavier Aboy, abordou o responsable do goberno español ás portas do edificio e reclamoulle que o recibise, pero ante a súa negativa os afectados decidiron entrar na sala onde ia ter lugar a presentación do informe do CES sobre as reformas na política pesqueira europea. Preguntamos, mire, as informacións que hai últimas se confirman ou non se confirman? Entón, el di que non se confirma, de que eso non foi ao Consello, e polo tanto que son informacións interesadas de unha ONG vinculada a Mauritania e que o que pretende é que o Parlamento Europeo na votación que a vista de do medo este que viene o lobo, pues, que voten a favor de que haya acuerdo pesqueiro. Máis tarde, os afectados celebraron unha asemblea onde fixaron as movilizacións a desenvolver nos vindeiros días.